tendencia que me traen as partituras, verdad? De cando do, nete, se me cae, pasa folla, con perigo de que as cousas poden ir mal. Prácticamente, a única partitura editada é a Luminosa. Esta é unha das cousas polas cales nace o proxecto 2021, unha das razóns de que isto que se interpreta